O Hospital da Barbanza vende incorporar un novo equipo radiocirúrxico. O novo equipamento presentado esta mañá supuxo un investimento superior aos 90.000 euros. Segundo explicou o delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, permitirá renovar o equipamento existente no bloque cirúrxico para o seguimento e control en intervencións de cirurxía xeral, ortopedia ou traumatoloxía, entre outras. Tengo la oportunidad de visitar este hospital para conocer la opinión y ver en funcionamiento uno de los nuevos equipos radioquirúrgicos, un equipo en el que la Xunta de Galicia ha invertido 90.000 euros y que lo que va a permitir es mejorar muchísimo la capacidad de diagnóstico, mejorar también las dosis, reduciendo las dosis de radiología a la que se somete a los pacientes, con lo cual se incrementa mucho la subida del propio paciente. A xerente da área sanitaria Santiago Barbanza, Eloína Núñez, destacou que a este equipo radiocirúrxico virá a sumarse en breve un novo ecógrafo para o servizo de radiagnóstico, que ten un custe aproximado de máis de 116.000 euros. Durante a visita, tanto o delegado da Xunta como a xerente da área sanitaria Santiago Barbanza fixeron alusión aos últimos investimentos realizados pola Xunta neste complexo hospitalario nos últimos anos, os que se sumarán outros 600.000 contemplados nos orzamentos da Administración Autonómica para o ano que ven, para a obra da nova unidade de endoscopias e tamén para a licitación do proxecto de ampliación da área de hospitalización. Seguiremos con esa apuesta que ya llevamos teniendo en el hospital desde la ampliación del laboratorio, desde esa ampliación y reforma total del servicio de urgencias, ahora con esta apuesta tecnológica no solo de radioquirúrgico, sino de ecógrafos y de otras tecnologías, y esa ampliación en breve, en 15 días, renovación del área de endoscopias, y ese proyecto ya más ambicioso con respecto a la hospitalización. Na visita ao hospital tamén tomou parte o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, que se referiu tamén a outro dos proxectos previstos por Sanidade no municipio, como é a construción do novo centro de saúde. Os técnicos municipais traballan agora na busca da mellor opción para poder emprazalo, barallándose varias posibilidades. O rexedor agarda poder tomar xa unha decisión definitiva en breve, para que a obra sexa unha realidade canto antes. Para nós é importantísimo poder ampliar ese centro de saúde, a atención primaria. Nos agradecemos que dentro do plan funcional da Xunta de Galicia, pois como lugar prioritario xunto en esta comarca con Porto do Son, sea Ribeira, e a partir de aí pois vamos a ver de que mellor forma podemos ampliar, mellorar ou facer ese novo centro de saúde. Evidentemente, o ideal sería que pudera estar no entorno, no lugar que está hoxe en día, para iso, ao final, pois son os técnicos os que van a decir cales son as necesidades de un centro cas características que debe reunir o de Ribeira para dar unha boa atención. A partir de aí, pois o Concello terá que poñerse as pilas, porque no tellado no que estaría a solución é no noso, e non da Consellería, que puxo xa todos os medios ao seu alcance para que sea unha realidade.